Moi boas, benvidas a este novo encontro no que festexamos un cuarto de século de Acotenol, 25 anos xa, e hoxe festexámolo especialmente porque temos a oportunidade de falar coas persoas que traballan en servizos de normalización lingüística. Permitídeme, en primeiro lugar, que a saúde. Temos conosco a Mónica Fernández Valencia, que é técnica de normalización lingüística no Concello de Ourense, a Conchi Cochón, técnica de normalización lingüística no Concello de Pontevedra, e, finalmente, a Xulia Rigueiro, técnica de normalización lingüística no Concello de Pontevedra. Moi boas a todas e a todas. E quería preguntarvos, así, como se levan estes 25 anos? Credes que o vosso traballo é moi descoñecido, pouco descoñecido? Que son as cousas que máis vos gustan, que menos vos gustan? Porque este, precisamente, é o momento no que vos, que normalmente manexades a lingua, tedes voz para contárnoslo. Credes que é un traballo moi descoñecido? Veña, Conchi, comeza a ti, por favor, contanos que o que máis che gusta e o que menos che gusta e o que máis satisfacción che dá a uno do teu traballo. Pois, hola a todas. Eu penso que o máis descoñecido é todo, porque aínda hoxe penso que a xente identifica os servizos de normalización con servizos de corrección e de asesoramento lingüístico. Cando a meirande parte do tempo, o que facemos é, desde os concellos, son proxectos de dinamización para impulsar o uso da lingua en distintos ámbitos sociais. Entón, leva moitísimo tempo deseñar as accións, detectar as necesidades, deseñar as accións, contactar coa xente, planificar, facer os contratos, polo menos no caso de Pontevedra, temos que facer os contratos, bueno, ver que todo vaya ben, anunciar, difundir, moitísimo traballo. A verdade é que se vai o tempo niso. Planificar, detectar primeiro, como xa comentou, planificar, levalo adiante, despois hai que ter en conta que os servizos de normalización lingüística, aínda que se chamen así servizos, prácticamente a totalidade dos servizos que hai en todo o territorio son unha persoa nada máis. É unha persoa soa que facer todo iso que acaba de comentar Conchi, pois imaginade, é un labor extenso, bastante complicado. Sí, sí, sí. E na Coruña como vai? Sí, basicamente o que están dicindo as compañeiras. Eu creo que os servizos que se descoñecen, incluso dentro do noso concello, por exemplo, sermos un concello grande, hai moitos departamentos que escasamente saben que existes ou que é o que faz. Entón, por aí, pois, a Acotenol tamén axuda moito a iso, a visibilizar os servizos de normalización dos concellos, a publicitar o que se está facendo. Entón, pois iso, todos sumamos a facernos ver que é o que é necesario. Hai unha das cousas as que quería ir, Conchi, desculpa, falamos moito estes días do que era o traballo en rede, ¿no? Eso como a que vos axuda a Acotenol, e falabades agora mesmo das campañas. Como vos axuda a Acotenol a facer ese traballo no que comentaba agora Mónica, que a veces é unha persoa a non sentirse tan soa e ser capaz de montar campañas e de detectar esas cousas, pero nun sentido máis corporativo, por decirlo de algún xeito, con outras compañeras e compañeros de outras entidades. Conchi, que querías falar? Eu quería dicir que unha cousa moi importante, un aspecto moi importante tamén da Acotenol, que nos dá Acotenol, é axudarnos a non desviármonos do noso obxectivo. Porque moitas veces, metido dentro da oraxine do concello e das necesidades e do traballo, é moi fácil pois acabar desviándote un pouco, pero coa Acotenol sempre están aí as liñas de traballo, as necesidades, as análises sobre o que compre e o que non compre. Entón, pareceme importante tamén. E sí, axuda a visibilizar moitísimo o traballo dos servizos. Perdón, que dicías, Rosa, a pregunta? No, preguntábache precisamente por iso, que aparte desa, que se falou moito estes días sobre o traballo en rede, ¿no? En que medida a Acotenol vos axuda o deseño de campañas conxuntas? Eu cheguei ao Concello de Ourense hai máis de 10 anos, pouco máis. De repente,
facerse cargo dun servizo de normalización lingüística. Pois o primeiro que faz é localizar, ver que outros servizos, outra xente, e para min aí a Cotenor foi dunha grande, grandísima axuda, porque nos orienta no noso traballo diario, nos fai, como di a Conchi, é moi interesante non desviarnos do noso rumo, non? Porque non só é traducir e corregir e dar indicacións aos compañeiros e ás compañeras do Concello. A hora de planificar e agora do apartado da dinamización e de detectar onde hai que actuar, danos seguido as directrices, e a través da formación foi bárbaro. E sobre todo, para min, das cousas máis importantes, os encontros que a Cotonol organiza, onde deixamos de sentir esa soidade, porque aí compartimos con outras compañeras e compañeros de outros concellos ou de outras administracións, o traballo que están a desenvolver, as dificultades que teñen, e iso de moi grande axuda para desenvolver o traballo diario. Para forrar. Que moitas veces iso non tes parada nin un segundo en toda a semana para pensar que se estará facendo noutro sitio ou en que nos podemos axudar uns aos outros. E iso sí que é no que contribúe moito a Cotenol. Cando hai formación a que asistimos moitas técnicas e técnicos, pois é un momento onde aí xa estás, aí xa paras, e realmente é onde se fala, se axuda, e se non houvese esa xuntanza, ao mellor, pois seguirías cada un pelexando polo seu sen un criterio ao mellor conxunto, ou sen esas visións de outras persoas que están nos mesmos casos que a ti, e que ao mellor xa lle pasou algo que ti estás pelexando. É así. Podo dicir algo máis? Sí. Rendibilizar o traballo é fundamental. Uh-huh. A parte de enriquecer a túa visión, que ás veces, bueno, pois nos estamos no noso pequeno universo, microuniverso, coas achegas das outras compañeiras e dos outros compañeiros da Cotenol, tes moitísimas máis visións, moitísimas máis perspectivas, e aforramos moitísimo tempo en traballo. Non só recursos económicos, que tamén, porque compartimos moitas cousas nos proxectos que facemos en común, senón tempo e calidade de traballo. Claro. Quería ir un pouco por aí, Conche, xa que estás ti, un pouco polo aspecto máis, supoño que crítico tamén, ¿no? Porque a fin de contas vos inventastes unha profesión, porque moitas de vos sodes filólogas, hai outras persoas que están en a Cotenol que non o son, pero empezastes a traballar na algo que non había unha experiencia previa, non estaba, como dicías, un pouco o rego marcado por onde ir, o que debo e o que non debo facer. Eu son traductora, eu planifico, que fago, en que medida a Cotenol suple unha deficiencia moi grande, polo que vexo, existente na vosa profesión, é a falta de planificación dende arriba, dende alguén que mire dende arriba para todo o país unha visión de conxunto. Sí, pois polo momento totalmente. Era así hai 25 anos, por iso xurdiu a Cotenol, pero segue sendo así hoxendía. Inda que hai máis ferramentas para estar en contacto, desde o meu punto de vista, a Cotenol é o eixo que vertebra os servizos e que axuda a, pois o que vimos dicindo, a marcar o rumbo, a marcar obxectivos e a buscar a mellor maneira de alcanzar eses obxectivos por medio de programas e por medio de accións participativas para os concellos, para os membros da Cotenol. Non só hai concellos, tamén hai xente que está nos equipos de dinamización lingüística dos centros de ensino de todo o país. Entón, é fundamental. Esa vertebración, ese eixo, esa rede, esa árbore, é fundamental. Seguimos botando moitísimo en falta. É verdade que existe unha rede, desde hai uns anos, a Secretaría Xeral de Política Lingüística ten unha rede de dinamización lingüística, pero, bueno, o nome está estupendo, os obxectivos tamén están moi ben, pero desde o meu punto de vista tamén non dá encarreirado as accións, porque ao final non hai conexión directa coa cidadanía. Son
accións culturais que se elevan a distintos puntos, que iso está moi ben, pero e a cultura e a lingua teñen moito que ver, pero normalización lingüística non é só iso. A cultura é unha ferramenta para a normalización lingüística, pero hai moitísimos máis ámbitos. A Cotenol viría a ser o noso colexio profesional, digamos, non? Como pode ser de abogacía para a xente que se dedica a iso, a enfermería, etc. É o noso colexio, aí enterámonos pois, das ofertas de emprego que hai, da formación, elaboranse materiais de axuda e de apoio, os encontros que temos onde compartimos experiencia e podemos falar con outras compañeiras e compañeros que resolveron problemas que ti podes ter ou tes nese momento ou un futuro podes ter. É dicir que é un apoio fundamental para os servizos, porque tú podes estudar filoloxía e non ver para nada ese apartado da normalización lingüística, pero enteraste bueno, despois que si esa... Non só de normalización lingüística, non? Senón como petar na porta dun interventor. Que eso, polo que ves... Na porta dun interventor... Antes é tamén unha dos grandes momentos que tedes de traballo. Sí. Temos que ter un coñecemento moi amplo do funcionamento da administración. Como se move a administración, e onde hai que petar, e o que dicía antes, que os sermos... persoas, hai servizos que sí que teñen algunha persoa máis, pero casi a totalidade deles é únicamente unha persoa, e é complicado e ter que como diríamos, pois mostrarlle ou dar a coñecer o teu traballo dentro do organigrama do concello para que te teñan en consideración e despois iso controlar de administración o máximo. Sí, e non só na administración, tamén intraadministración. Unha das últimas accións da Cotenol que nos deu a vida para os servizos foi, bueno, pois a raíz do cambio de lei hai uns anos, ou da renovación, da actualización da lei de administración local, houbo concellos que empezaron a cuestionar se os servizos de normalización lingüística eran unha competencia propia do concello, e iso tiña repercusións, porque a lei marcaba, para evitar a duplicidade de gasto público, marcaba que as competencias impropias, as que non eran propias das administracións locais, debían desaparecer, eses servizos debían desaparecer. Entón, houbo algún concello que considerou que a normalización lingüística non era unha competencia propia da administración local, e, polo tanto, o servizo de normalización sobraba. Foi a través da Cotenol que canalizamos esa necesidade de aclarar ese punto, porque para os técnicos estaba claro, e para a maior parte dos concellos tamén está claro, que é unha competencia propia. Entón foi a Cotenol que se puxo en contacto coa Secretaría Xeral de Política Lingüística para pedirles que aclarasen desde a Xunta ese tema das competencias, e así foi, aclararon o. Hai un informe da Xunta pois aclarando ese punto, non? Que a normalización lingüística é unha competencia propia e, polo tanto, os servizos de normalización lingüística municipais teñen cabida nos concellos, deben estar, claro. Así que imagínate. Sí, é que eu polo que vexo e polo que fostes comentando ao longo destes días, é moi importante algo que é moi invisible para o resto da sociedade, que ese labor corporativo de defensa dos intereses profesionais das persoas que estades traballando, tanto pola reivindicación dos vosos propios dereitos laborais, ¿no? Cantas veces se fan escritos solicitando pois que as bases das convocatorias estean correctamente, que se estabilicen certas prazas, constantemente se está defendendo o traballo dos servizos de normalización con comunicados públicos así. Bueno, xa falamos dos aspectos máis duros, non? Por decirlo de algún xeito, das complicacións que tedes, pero sí que me gustaría agora que cada unha de vos me dixese que o que máis lle gusta do seu traballo, que foron aqueles aspectos nos que traballastes ou nos que estades traballando, polo que digades isto paga a pena. Veña, Xulia, que tiñas ti a palabra. Eu teño clarísimo que é o contacto coa xente, coa cidadanía, cando realizas actividades, programas
que tens contacto coa xente, que cho agradece, que ves que teñen unha repercusión, que ves que se avanza en cousas con familias, nos centros de ensino, a onde podemos chegar, e que se recoñece o traballo e que se avanza algo, que ves un pouquiño de futuro no que estás facendo e que alguén o recoñece así. Eu teño claro que é coa cidadanía, co alumnado, co profesorado, coas familias, esa proximidade que hai nas actividades que realizamos coa cidadanía. Máis que incluso, home, tamén co propio funcionariado, coas persoas que traballan para o concello. Sí, pero tal vez máis o da fora. Concordo coa Xulia, ese contacto co exterior, máis ben, e cando ves que realmente o teu traballo pues, está dando froitos. Dentro, ao lado da ilusión, querería falar tamén da desilusión, da cantidade de cousas que podemos facer e o que podemos incidir desde os servizos e cando non hai... e tamén as dificultades que nos poñen cando non hai unha vontade política que apoia o teu traballo, complícase moitísimo máis. Entón, ese agradecemento por parte dos usuarios, usuarias, non? Da xente do común a que máis dirixidas as actividades, eso gratifica un montón, porque o mellor propiamente desde a administración non hai ese apoio ou eses sazos para tirar para adiante. E así. Así. Sí. Bueno, Conchi, teña ti, a túa idea. Bueno, eu estou completamente de acordo con elas. Unha das cousas máis gratificantes é o contacto coa xente e ver que non é un Quixote aí loitando contra muiños de vento, que hai moita xente que está bueno, pois traballando e tomando posicións para que a lingua mellore, pero a situación da lingua mellore, pero a min o que tamén me resulta máis gratificante ás veces cando teño o día moi negro e parece que nada vai e que estás aí que non sabes por onde tirar, lembrar o mesmo que hai 22 anos fago este mes no servizo de normalización e cando empecéi a idea era un traballo de xustiza social, un traballo para reverter algo que nunca debeu pasar, para devolver a lingua e todo o que significa unha lingua ao seu pobo. Iso é, para min, é moi motivador. Vale. Quería facervos unha pregunta ás tres, non quero metervos ningún compromiso, ninguna, pero si é certo que representades neste momento xusto a concellos que estades gobernados por partidos políticos diferentes, ás tres, non? Entón, en que medida, e notastes ao longo de todos estes anos que levades traballando, estades moi expostas, o que comentaba Mónica, a vontade política de que entedes por riba ou sentides autonomía no traballo, independentemente do criterio xa económico, dos recursos económicos que vos dean, das partidas orzamentarias, vos sentides moi expostas ou tedes máis liberdade a hora de traballar? Bueno, empezo eu, tamén igual. Vale, pois, bueno, eu é que non tiven aínda ocasión de traballar con outra dirección diferente da que tiña ata agora eu sinto que teño liberdade. Obviamente, na administración, unha cousa son as liñas políticas e outra cousa son as liñas técnicas. Entón, o papel dos técnicos de normalización é iso, é técnico, é asesorar, detectar necesidades, pero sempre hai que atender as liñas políticas, porque ao final son as concelleiras, os concelleiros, e os alcaldes e as alcaldesas os que deseñan as políticas e os que deciden que priorizan e por onde se vai e por onde non se vai. Dentro desas liñas, eu sempre sentí liberdade para traballar. O problema, no meu caso, non é a liberdade, ou en caso de moitos concellos. O problema que temos moitas veces son os medios. Non é tanto o que podes facer
como faz iso? Ás veces é por recursos económicos e ás veces é por recursos persoais, porque sendo unha persoa no servizo é moi difícil, inda que optes pola opción de externalizar un montón de cousas e facer contratacións. Eu vivín diferentes momentos, entón sí que non vexo esa liberdade que di Conchi, e sí que depende moito, depende moitísimo o que poidas facer da xente que teñas ao redor, por aí arriba, a idea que teñen de o que pode facer o servizo, completamente. Mónica. Eu tamén vivín momentos moi de diferente cor política e a implicación enorme, diferente de uns aos outros. De ter que explicar e que non entendan de que estás falando, como se falases chinés ou a comprender perfectamente pois a importancia dun servizo de normalización lingüística e da defensa da lingua. Cando non respeta nin o topónimo da túa cidade, pois xa dices tú, ui, por onde continuo, non? É complicado. Entón sí que é necesario unha vontade política con un apoio orzamentario, claro, que van as cousas parellas. E despois, dentro do organigrama do Concello, pois, si somos servizos, pero si non somos servizos independentes, dependemos de outros, e entón, o mellor tamén de outras persoas, pois que tamén non entenden moi ben o labor do servizo e marcan tamén por onde tes que tirar. E entón é complicado. Sí. Si falabades todas, de que o que máis vos satisfai do traballo que realizades e o contacto coa cidadanía. De todos os proxectos que levastes a cabo, moitos desideados no viveiro de ideas da propia Cotenor ou creadas con compañeros e compañeras da Cotenor, cal credes que funcionou mellor nos vos ámbitos? De cal estades máis orgullosas? Do apego. Sí, do programa Apego. Sí. Sí. É que chegas ás familias completamente, a todas as xeracións, chegas aos pequerrechos, chegas aos pais, chegas aos avós, aos tíos, aos veciños, aos amigos, chegas a todos. É un programa no que intervén toda a cidadanía dunha maneira, esas todas esas idades. Sí. Moi completo. E ten uns momentos preciosos, que non sei se Conchi era o que ias dicir ti, que son as entrevistas coa familia, ese cadra era o que ias do mellor. Ese momento de entrega. Ese momento de entrega de Po, non? Sí. Ese momento que ao deseñar o programa parecía máis delicado, moitas voltas de demos, se funcionaría, se non funcionaría, se dirían. É maravilloso. Claro, tamén temos unha cidadanía de luxo que ven porque a maior parte das veces saben a que veñen e se non saben a que veñen caen na rede. son unhas entrevistas super interesantes, ás veces moi emotivas tamén. A xente contache as súas historias lingüísticas, hai historias lingüísticas tremendas, preciosas, emocionantes. Dá moitísima forza. Eu cada vez que teño unha entrevista do Apego é así como un veña, vai, seguimos. Sí. Moi ben. Sí. Pois, e xa para rematar, quería que todas e cada unha de vos me definísedes cunha palabra como definiríades a Cotenol. Que significa para vos personalmente a Cotenol? E que lle desexades para os próximos, non, senón 25 anos, para os próximos anos? O mellor, digo eu, se deu desexar que tivese que desaparecer, non? Nun momento determinado, decir, non necesitamos normalización lingüística, estamos tan ben, pero supoño que ese non é un obxectivo no que pensemos a moi curto prazo. Eu estaba te escoitando e para min a palabra que a Cotenol implica, supón, é axuda, porque é iso. Para min, o primeiro que se me ocorre, a primeira palabra que se me ocorre, é o que lle desexaría, non sería que non, creo que non é que non vai a facer falta, é como o que dicía antes Mónica, é como a non sei, ten que estar aí, pero non ao mellor pelexando con cousas que sí que ten pelexar, pero como apoio, como impulso, sí.
Entón, eu desexolle éxito, porque se, la, se a Cotonou ten éxito, é porque a normalización ten éxito, é, sería fantástico para todos. Moi ben. Pero non creo que teña que desaparecer. Ten, fai moitísimas funcións que serían completamente necesarias, aínda que a normalización de, da lingua galega estivese noutro punto. Moi ben. Mónica. Sí. Agora sí. Cotonol e ilusión. Ilusión. Danos pílulas de ilusión seguido. É moi, moi, moi necesaria. Moi necesario eses, eses espazos que crea de encontro, de intercambio de experiencias, de aprender cousas novas. Eu teño pasado momentos fantásticos nos, por exemplo, no, nos cursos que se facían en Carballo en colaboración coa Universidade, na Universidade da Coruña, de traballando en lingua, eran a metodoloxía de traballo, sempre pioneiras, ademais, traballábanse temas, temáticas ao redor da lingua, sempre novidosas, e a maneira de traballar. Non era... Non, a Cotonou non fai cursos que vas a escoitar. Sempre hai mesas de traballo, hai intercambio de opinións, de... E é un continuo, unha continua aprendizaxe, unha continua falar entre iguais, permítenos falar entre iguais e compartir as nosas cousas con xente que comprende perfectamente as angueiras do día a día e iso a Cotonou 25 e os que fagan falta. E que cheguemos a normalizar a nosa lingua, pois estupendo, maravilloso, pero sempre teria que estar aí para manter, porque unha vez que se conseguise o objetivo, teríamos que manter. Entón, para Cotonou, moitas primaveras máis para Cotonou. Moi ben. Conchi. Pois, para min a palabra que define a Cotonou é equipo. É o equipo que nos falta neste, nesa soedade que temos nos, nos servizos dos concellos. Equipo, equipazo, con xente con moitísima experiencia, xente cunhas ganas de facer unha ilusión, unha xenerosidade, porque a Cotonou é unha asociación. Todo o que sae da Cotonou é grazas ao traballo das distintas directivas e dos distintos equipos que van tirando para adiante por proxectos e poñendo horas da súa, do seu tempo de lecer, que non é o máis desexable, porque o traballo é traballo, pero a Cotonou é equipo, claro, ao final. E o que lle desexo para o futuro é fortaleza. Si que oxalá non fixese falta a Cotonou, oxalá... Todo, pero eu creo que aínda nas mellores condicións a Cotonou ten que seguir existindo, porque sempre imos ter que facer, sempre imos precisar puntos de encontro, puntos de formación, encántanos o intercambio de opinións, necesitamos o arroupe de, bueno, pues, o que dicía Mónica, non, entre xente de igual, que sabemos do que falamos, estamos máis ou menos nas mesmas, na mesma situación, e ter aí o faro de, bueno, disto xa ese, podemos ir adiante, é xenial. Das mellores, tamén, cando, en canto empecé a traballar, fun correndo, dixen, onde se busca aquí? Onde, onde hai máis xente? E atopei a Cotonou e hasta hoxe, non? Eu que teño a sensación de falar con moitas de vos é que a situación laboral a veces de moitas é complicada, que as trabas coas que se atopades son moitas, pero a veces, despois de escoitarvos, unha acaba de desexando traballar nun servizo de normalización lingüística, porque falades dun entusiasmo que é moi contagioso. E tamén gustaríame rematar, e xa rematamos aquí esta conversa, que así que xa temos o eslogan dos próximos 25 anos, que é a Cotonou sempre na fura de diante, porque algo que se reitera moito en todos os debates e ese labor pioneiro da Cotonou coas campañas, ir sempre un paso por diante para detectar necesidades e ir un pouco adiantándose, que eu creo que é o que vos fai máis maravillosos aínda. Un bico a todas, moitísimas grazas por estardes aí, non hoxe, senón todos e cada un dos días, e longa vida a Cotonou. Grazas. Grazas, Rosa. Hasta logo. Chao. Chao.